A posibilidade dun final feliz para a venda de Tennessee Proboté complícase cada vez máis. Desta volta, o conflito xurde entre os posibles compradores e os sindicatos. A administración concursal conta con 3 ofertas para facerse coa compañía, pero un dos posibles compradores alegou que as outras ofertas non se fixeron correctamente. Dende a CIGA culpan a Comisións Obreiras de favorecer esta alegación en contra dos intereses dos traballadores. Por desgracia, temos que dicir que ahora mismo, habendo ofertas pola compra de Tennessee, temos información de que os administradores concursales vai a facer un informe negativo rechazando ou non tendo en conta as propostas que máis emprego ofertaban, como é de Canei Inversións e como é a de Rías Baixas, pois precisamente a un escrito que presenta a Comisións Obreiras. Dende a CIGA engaden ademais que esta alegación é falsa. Que aínda que fora certo de que nos reunira o comité de empresa, porque nos entendemos que o quen tiña que facer a alegación eran as delegadas de MOS, como así se fixo, pero aínda vamos a supoñer que, sendo certo, eu penso que ningún sindicato faría ningunha alegación para que non se tuvera en conta as demais ofertas. A CIGA acusa a Comisións Obreiras de actuar en contra dos intereses dos traballadores. Nin o sindicato vertical da época de Franco faría o que fai Comisións Obreiras aquí en Tennessee. A CIGA e as empresas afectadas levarán o conflito aos tribunais para que se acepten as outras dúas ofertas a concurso. Ademais, dentro do sindicato tamén denuncian o acoso e as presións que sofren por parte da empresa que presentou a alegación e dos delegados de Comisións Obreiras. Da situación machista con que se tuvo en conta cando se di 3 mulleres que son elixidas democráticamente, o mesmo que son eu, somos o sindicato mayoritario dentro de Tennessee, son a presidenta do comité e nunca fixen nin farei nada en contra dos traballadores de Tennessee. E mi vida, nunca. Polo tanto, se fecha Tennessee, vai fechar porque Comisións Obreiras o quere. Ademais das denuncias, a CIGA comezará coas mobilizacións nas vindeiras datas. A primeira manifestación terá lugar diante da administración concursal.